Ola a todas e a todos. Neste vídeo imos ver as diferentes formas de inserir unha táboa en Word. Ben, o primeiro que temos que ter en conta antes de inserir unha táboa é os marxes que temos tanto á dereita como á esquerda, porque Word sempre vai a inserir a táboa dependendo dos marxes que teña o documento. Para inserir unha táboa, na pestaña Insertar, eleximos táboa. E aquí podemos facer, se queremos diferentes columnas ou diferentes filas, fixádevos que xa a táboa a insire Word e lle vai a colocar esas columnas ou esas filas dependendo dos marxes que teñamos. Por exemplo, inserimos aquí unha táboa de 5×6 e se eu agora modifico os marxes do documento, pois por exemplo, acortando os marxes a 2, bueno, en este caso sería o esquerdo e o dereito. Vamos a poñelos a 1, que son os que nos influen cando se insire unha táboa. Lle damos a aceptar. Fixádevos que esta táboa xa a moveu para a esquerda ata o borde do marxe e nos queda un trozo de documento pola dereita que non está aproveitado nesta táboa. Agora, cando inserimos outra táboa, pois xa vemos que en este caso nos fai unha táboa máis ancha, aproveitando todo o marxen do documento. Outra das cousas que fai Word por defecto é o alto e o ancho das filas, que dependen do tamaño do texto. Se eu poño tamaño 20 o texto antes de inserir unha táboa, entón esa táboa, o alto da columna, fixádevos que o alto da fila, perdón, é moito máis grande que as táboas anteriores, dado que o texto xa vai por defecto. Mais cousas. Tamén teño que comprobar antes de inserir unha táboa o formato párrafo. Non vai a ser que teña sangrías. Se eu tivera unha sangría de primeira línea de 2 centímetros e agora inxera unha táboa pequena, por exemplo, insertar unha táboa de 5×2, esa táboa en cada unha das celas tería, bueno, aquí me la metió pegada, bueno, en ese caso, esa táboa tería en cada unha das celas esa sangría de primeira liña, vale? Vamos a desfacer. Esa é unha forma de inserir táboas en Excel. Outra das formas que teño de inserir táboas é debuxala. A segunda maneira sería, bueno, se non me dan as columnas e as filas en esta vista previa de aquí, pois entón lle diría inserir táboa e aquí poñería o número de columnas e o número de filas que eu quixera, vale? Outra forma, decíamos, é dibuxar esa táboa. Para elo, no momento que eu poño dibuxar táboa, pois entón me permiten a min en Word ir poñendo as columnas do ancho que quero e as filas que quero. Isto sería dibuxar unha tabla totalmente irregular. Vale, eu podería ir poñendo columnas e aquí co borrador iría borrando se non me interesaba. Ben, a terceira maneira que teño de inserir unha táboa é inserir táboas que xa están predefinidas. En este caso, igual que os encabezados ou os pés de páxina, Excel ten unha serie de táboas predefinidas con estilos diferentes e entón pois eu metería aquí unha táboa. En este caso xa trae incluso texto, vale? Se a quero en branco, pois lle digo que me insira unha tabla rápida destas, pois esta, e xa me mete unha táboa en branco. Vale, en este caso tamén aquí non ten datos, pero despois vai tendo datos por aquí. Esa sería a terceira maneira que teño de inserir unha táboa.
É dicir, podo eu coller aquí as columnas, ou podo decirlle cantas columnas e cantas filas ten, podo debuxar a táboa, ou podo inserir unha táboa rápida. Tamén podo inserir unha táboa en formato Excel, dicíndolle aquí que insira unha folla de cálculo de Excel. Vale? E estas sí que me permiten a mí pois facer os mesmos cálculos, 1, 2, e agora en esta táboa pois lle dou a autosuma e me mete a función suma e me di que suma 3 e se eu agora modifico esta cela por 10, pois me pon 12 e en este caso o que tería inserida aquí sería unha táboa de Excel. Ben, pois nada máis, espero que vos sea de utilidade. Hasta logo.